Imos dar paso agora á rondalla do Centro Sociocultural e Recreativo de Beade. Actualmente aforman 63 bandeiros, o de José Miguel Fernández exerce como delegado. Teño como director a Antonio Rodríguez, exercendo a capitana Leticia Prado e como capitán de abandeirados a Santiago Garrido.
Fuerte aplauso para la rondalla de Beade. Y vamos a pasar.
as capitanas e capitáns, os directores, que é unha delicia escoitar. Parece mentira, pero en Vigo, na súa contorna, é onde existen as rondallas. Esperemos que alguén mandatario nos escoite, porque non se lle dá importancia. Posiblemente se cada un certamen, posiblemente, ainda non o temos garantizado, pero parece que as rondallas aquí, nesta cidade, non pintan nada.
pero para nos pintan en la Federación de Rondallas estamos e vamos a ter o certamen como Dios manda o concurso que vamos a ter no IFEBI. Quero dar un forte aplauso a todas as persoas que participan nas rondallas, que isto é un traballo de día a día e se merecen un forte aplauso, porque non é doado, son persoas que curran, que traballan e que están nos ensaios, e que salen a actuar. E o faga mellor ou peor, son rondallas que necesitan o noso respeto. Por lo tanto, un forte aplauso para todas as persoas. Partido bastante